Ademais, acúsaselle de conspiración contra o honor do humor. Que pase o primeiro dos acusados, Firuco, un rapaz que manda truco. Diga o seu nome e os seus apellidos. Cando me bauticei, puxéronme Firuco. E cando me porto mal, chámanme Bula, Cazal, Coiro, Lampantín, Papa Brevas, Burra Vella, Mula Castrada. E cando estou rudo, chámanme Jesús. Séntese. Acúsaselle de falta de respeto de forma continuada na persona do seu maestro, de faltar ás normas de urbanidade e de faltar ás máis elementales reglas de educación. Ese non debe de ser por min, porque si tanto faltei é que non estuven. Cállese e non conteste mentras non se lle pregunte. Acúsaselle tamén de decir palabras feas. Máis fea a súa muller! Si continúa faltándolle o respeto a este tribunal, ordenarei que o desaloxen inmediatamente. E teña en conta, señor acusado, que a miña muller é un tesouro. Claro, porque a ten escondida para que non a vexan, como se fai cos tesouros. Si non depón da súa actitude, vanlle caer a usted máis de 30 anos. E voume encargar eu de que cumpla un por un. É como non sea o seu neto. A mí me parece que a usted non lle vai dar tempo, velluco do carallo. Este tribunal concédelle a oportunidade de reparar o honor do humor contando unha chistada. Póñase de pé. Iban dous, iba un rapaz e levaba un can lobo e vai encontrouse con outro e vai e díxolle o outro: "Oes, como hai que facer para ter un can lobo?" E díxolle o do can: "Pois colles un can, colles unha loba e que chiringuen e así xa temos un can lobo." E díxolle o outro: "Hombre, e logo para facer un oso formigueiro hai que facer o mismo." Bueno, visto para a sentencia, que retiren a Firuco e que pasen ao próximo acusado. Diga o seu nome e a súa profesión. Excelentísimo y reverendísimo Julián Mascomías, alcalde por muchos años y para algunos días, para servirle a usted y a su criada si hace falta. Señoría, yo solicito que este juicio se celebre a puerta pechada. Que motivo alega para que sea así? Pues mire usted, estoy algo resfriado y puedo coger una pulmonía si es que dejan la puerta abrida. Tome asiento. Está usted acusado de malversación, prevaricación e cohecho. Pues mire usted, eso no le es posible, puesto que yo he tenido un accidente en las amígdalas de abajo. Bueno, en nuestras partes, vamos. Y desde aquella, pues yo no le puedo hacer de esas cosas, ni normalmente tan siquiera. ¿Cómo voy yo a hacer esas cochinadas de la prevaricación y más del cohecho? No le es posible, señor. Acúsaselle tamén de abuso de autoridade na persona dun guardia municipal causándolle graves danos por unha insolación. Es lo que quiere que le haga, señor? Estaba yo un día en el ayuntamiento y viene un guardia municipal y me dice: hace un calor que no hay Dios que aguante. A la sombra estoy a más de 45 grados. Y le dije yo: pues sal de la sombra, imbécil. Está acusado usted tamén de desoír as chamadas de auxilio dos seus veciños ante a gravísima situación que están pasando con motivo da recente sequía. Home, por Dios, llegan de una parroquia y me dicen: hay tal sequía, que tenemos que apagar los sellos con la máquina grapadora. Llegan de otra parroquia y me dicen: hay tal sequía, tal sequía, tal sequía, que las vacas dan la leche en polvo. Y llegan de otra y me dicen: hay tal sequía, tal sequía, tal sequía, que los árboles andan corriendo detrás de los cans para que le meen por enriba de ellos. ¿A quién quiere yo que le haga caso? A ver, dígame usted. E por último, está vostede acusado de xenocidio. Hombre, quise acabar con la pobreza. Y no me fue posible acabar con la promesa y liquidé a todos los probes. Leven ao señor alcalde e fagan comparecer a Zacarías Zapateiro. Señor, o zapateiro está en paradeiro descoñecido. Pois den orden de busca e captura e fagan comparecer ao seguinte acusado, don Conservando. Por favor, diga o seu nome e a súa profesión. Conservando nin comedes nin bebedes. Hijo de Agapito nin comedes y de Constancia nin bebedes. Mi profesión, mis misas y mis rosarios. Acúsaselle, don Conservando, de ser intranxixente e autoritario na persona da súa fiel sirvienta, doña María Rosario. Señoría, considere que ofendió gravemente a las hermanitas de San Francisco cuando se acercaron a la casa rectoral en demanda de limosna y ellas, al identificarse, ella le contestó despóticamente: «Ai, pois pa ser as hermanitas de San Francisco sodes xóvenes de carallo». Acúsaselle tamén de intento de estafa na persona de don Isidro Manivela. Por las ruedas del carro de fuego. Si confundió el concesionario con el confesionario de la Renault y me pidió un felpudo y un cepillo de las benditas ánimas del purgatorio para poner en la guantera. E por último, está vostede denunciado por doña Rosamunda do Corpiño por insultos en plena vía pública. Esa pérfida endiablada, esa lengua viperina, ese cuerpo de siete placeres, perdone, señoría, ese muestrario de provocaciones. Mire, señoría, el pasado viernes, cuando la Junta de Damas recatadas del Santo Suplicio y de la Soledad, con las que iba Ramonita, que usted bien conoce, las desdichas de ese cuerpo, cojitranca, cara tuerta, cuellicorta, cheporella, cuando iba cantando en la procesión con sus compañeras de la Junta, el Señor hizo mil maravillas, se acercó esa pérfida, esa pécora, y le dijo: «Ay, dirás que fixo 999, ou é que ti tamén te contas?» Retírese, don Conservando, e fagan entrar ao cabo Mosteiro. O cabo Mosteiro está en panadeiro desconocido. Den orden de busca e captura e fagan entrar a Florencio, director de Clínica Capilar. Señoría, o paxaro abandonou o nido. Bueno, orden de busca e captura po paxaro e que fagan chegar ao responsable de todas estas criaturas. Diga o seu nombre, a súa edade e a súa profesión. José Luis Bernal López. Máis edad da que quixera ter e bastante menos das que me botan moitos. Traballo para a facenda como todos e nos meus ratos libres fago algúns pinitos de humor. Pesan sobre vostede gravísimas acusacións proferidas en actitudes e en feitos polos seus personaxes. Pola noite e polo día son culpable e responsable, señoría. Son culpable e responsable das desfeitas e dos aldraxes que fan os meus tolos personaxes. Son culpable e responsable das chorradas e dos chascarrillos que ceibaron os chistosos dos meus fillos. E se vou a ser condenado polo dito e polo feito, exixo no meu dereito de poder falar co peito. Felicidades, Fidel, por ter clase e por ser fiel. Gracias, parabéns e homenaxes aos que iluminan, aos do son e aos que fan montaxes. Las maquilladoras, qué señoras, mezcladores, cámaras, camaradas, axudantes, Sito e Chencho que me pagan e aínda que non pagan bastante, eu teño satisfacción constante. En fin, sendo fan dos que fan. Un traballo tan fetén, solamente me queda decir: moi bien, moi bien, moi bien para Rubén e para os rapaces de Rubén. Xosé Luis Bernal, por coñón e por coñazo, queda usted condenado a morrer a coñonazos.